A todos agradecerlle de antemán a colaboración por levar adiante estas actividades deste ano. Como ben sabedes, o programa de actividades xa foi anunciado fai días. Está colgado na web municipal, no Facebook, e non imos a volver a falar dese tema. Decirvos que este ano, por primeira vez, no noso carnaval editamos un programa de man de bolsillo con 48 páxinas que inclúe todas as actividades que se levarán a cabo tanto municipais como privadas, coa intención de reunir en un único programa toda a información a tempo que tamén colabora a promoción das actividades das nosas asociacións, clubs e empresas que tamén son unha parte, reconocemos, importantísima no pueblo. Neste programa guía, ademais, pódese ver as bases dos premios de distintos concursos, unha información que tamén se publica por primeira vez e que é o palmarés dos premiados dos últimos 25 anos do festival, das comparsas. Ou tamén, como non podía ser de outra maneira, un pequeno recordo homenaxeado nesta edición a Antonio Domínguez Costa, máis coñecido por todos por Antonio o Barbeiro. Deste programa distribuíronse 2.000 exemplares o pasado fin de semana por todo o Grove, por os comentarios que nos están a chegar con moita aceptación. E xa, sin máis, pasolle a palabra. En este caso, volvo a collela porque sería para que o fillo do homenaxeado falase algo. Eu podo falar que era unha persona, eu tamén estaba moi ligado con esa persona, de feito, a título personal, foi un par de anos con él na comparsa, motivado precisamente por él e por outros compañeros, donde teño un gratísimo recordo. Eso a nivel así un pouco externo, a nivel despois familiar e todo demais, pois tamén teño moito arraigo a nivel familiar con él. En fin, vamos tamén a decir que foi un casual tamén, un hermano falecido fai 4 ou 5 días, Cándido Domínguez Candiducho, tamén sobre decir que foi unha persona moi querida tamén por todos na vila, era hermano de Antonio. Intentaremos que o próximo ano, podese baraxar en ele ou outra persona, pero intentaremos que a un tamén poder homenaxearlo. E seguindo a orden cronolóxica do que podemos facer estas dúas persoas que estamos aquí ante do libro, pois doulle a palabra a Laura Besada, que nos explica un pouco no que consistirán as actividades deste venres que organizamos en colaboración neste primeiro ano. Perfecto, gracias, Carlos. Pois, como ben di Carlos, o venres é a gran marcha do Entroido Meco, a gran marcha infantil, na que colaboramos a Consellería de Cultura, Educación, as AMPAs do municipio e tamén colabora o personal da rede de bibliotecas. Esta gran marcha do Entroido Meco inclúe un desfile infantil de disfraces e tamén unha festa. Na festa teremos 6 monitores que terán animación infantil, con música, obradoiros de maquillaxe e de globoflexión. A saída será ás 5 ao punto de encontro no Colexio Rosalía de Castro, e dai desfilarán ata a Praza de Arriba, no caso de que as obras estén finalizadas. Se non, seguiríamos a ruta ata aquí diante da Praza do Concello. En caso de choiva, a festa faríase directamente no Colexio Rosalía de Castro, no pabillón escolar. Moi ben, moitas gracias. Bueno, ahora tendría que estar Marta, pero por motivos tamén que non veñen agora, porque non lle dá tempo a chegar. Entonces, decir pola parte de Marta, que tamén colabora sobre o tema de escaparates tanto en comercios como en pubs, en discotecas, non hai, pero bueno, en locales de copas e iso, é dicir, donde se vai a premiar a escena, tanto que sean escaparates como nestes locales. Tamén é a primeira vez que se fai, hai unha gran
debe haber cerca de 12 inscritos. E, bueno, con moita afectación tamén, moi boa predisposición. Vamos a ver. Este ano, este entroido, como ben sabedes, o Festival de Comparsas, o prazo de inscripción das mesmas rematou martes, tal como establecen as bases. E serán 10 as comparsas que vayan ao concurso. 6 son do Grove e 4 de fora. E os nombres son as seguintes. Do Grove son os Garoulos, Leña Verde, os da Casualidade, os Arrombados, as Más Plus e os da Bayuca. E de fora do Grove, os Trancheiros, Marajote e Media, os de Noalla e os Golfiños. Insistir que hubo moitísima aceptación por comparsas de fora e por comparsas do pueblo este ano, o cual estamos, en fin, moi contentos. O próximo paso é o sorteo e a orden de actuación do festival que se fará mañá aquí mesmo ás 20:30 horas. Para o mesmo xa foran avisados todas as comparsas e será a porta aberta, ou sexa, que poden asistir quen queira. Ao finalizar, publicarémoslo a través de Facebook do Entroido, do Grove, e aproveitar tamén para dicir que é a primeira vez que dende o Concello utilizamos as redes sociais para promocionar o Carnaval. E parece que tamén gustou esta idea, pois apenas en 2 semanas xa temos máis de 1000 seguidores. Tamén o sábado poderán comprarse as entradas para o festival na taquilla do pabellón de 11:30 a 13:30 horas. E pola tarde, a partir das 16:30. O precio este ano será de 3 euros. Como podedes ver, se rebaixou, se subiron os premios, xa se rebaixou para que a xente con tanta crise pois este un poquinho máis contento. Tamén áreas de seguridade da comunidade dos asistentes e do desenrolo do festival en xeral, o aforo fíxase en aproximadamente 1200 persoas, que é a capacidade máxima incluída gradas e sillas. Cabe recordar que entre o público e comparsas podemos chegarnos facilmente a 1800 ou uns 1000 dentro do pabellón. As comparsas, a diferenza dos últimos anos que entraban directamente ao escenario, terán a opción, se o desexan, de subir ao mesmo desfilando antes por diante do escenario e o público. Pensamos que pode ser unha maneira máis vistosa ao tempo que as comparsas saínte vaya por outra escalera, é dicir, que tendrá o palco por un lado e por outro para, se o desexan, pois, en fin, é un poquinho máis vistoso. Sabemos que sempre estamos un pouco aí en si non, o sea que, pero bueno, polo menos dicimos as comparsas que sería unha cousa vistosa, e se queren ir, van, e se non queren ir, pois tampouco non pasa nada. Mais non se pode facer en ese sentido. Outra das novidades é a instauración do premio á mellor comparsa do mundo. Este recaerá na comparsa gañadora do festival, ao que se lle otorgará o distintivo de comparsa campeona do mundo, a cal recibirá máis do trofeo que custodiará ata a edición do próximo ano, no que se lle entregará a gañadora do festival 2015. E despois, aquelas comparsas que gañen 3 edicións consecutivas ou non serán agasalladas con trofeo en propiedade. Aumentaron os premios para o 4º, 5º e 6º clasificado, tal como podedes ver nas bases. Dado que había queixas de que efectivamente tanto o 4º como o 5º como o 6º pois que gastaba moito diñeiro en nas preparativos, en cousas, pois intentamos tamén elevar efectivamente por abaixo que as outras comparsas. Deste xeito, efectivamente, notouse que se notou moito máis comparsas. O total dos premios é de 5.400 euros. Bien, o xurado tamén se incrementa ata 12 persoas, divididos como é habitual en 3 bloques de 4 cada un. Interpretación, vestiario e crítica. 3 deles foron escollidos a través dun sorteo por Facebook e dado a súa natureza aleatoria serán as comparsas no sorteo de mañá as que teñan a última palabra se os aceptan ou non. Os demais faremos público o nome dos mesmos o día do festival para evitar calquer tipo de interferencia ou suspicacia previa. Irán fora de concurso as comparsas locais, os groveiros e os firrás, previamente inscritos
en ese apartado. Entón, como organización, temos aí tamén un apartado onde podemos decir que sí ou non. Neste caso, decidimos que foran esas dúas comparsas, xa que se anotaron. Unha, porque é a comparsa de toda a vida do homenaxeado, de Antonio Barbeiro, e, como vos dixen ao principio, os groveiros pois tamén queren facer un acto de presencia a unha persona como foi Antonio Barbeiro, porque dentro do Entroido Meco é unha persoa, e non digo máis, todo o mundo é importante, non digo máis, pero é un home moi importantísimo. Despois, ao remate do festival, fai Antonio Barbeiro, onde se lle dará tamén un agasallo á familia e se falará deste tema. O festival será presentado e guiado pola parella local formada tamén por Pacucho Álvarez e Marían Blanco. Ambos presentaron con anterioridade o Festival da Canción do Grove do Marisco. E a Gala Benéfica, o Grove tamén é rosa, etc. O domingo volve a quenda dos máis pequenos, que o Festival Infantil de Disfraces a partir das 17 horas no pabillón de deportes coa participación do animador local tamén Javi Solla. A entrada é gratuita. Para o martes, o día grande do Carnaval, contaremos coa tradicional Gran Marcha do Entroido Meco. As inscripcións estarán abertas ás portas do Concello desde as 15:30 ás 17 horas. Estarán abertas desde as 15:30 e ás 17 horas comezará o desfile como é de costume. Será necesario dar 2 voltas ao percorrido para optar ao premio. No programa demante desas bases completas, destacar o aumento de algúns premios, así como a creación dun novo premio especial á mellor animación, que está dotado con 300 euros. Este pode ser acumulativo aos outros premios e no mesmo tamén poden participar comparsas que o único requisito, igual que as demais premios, é inscribirse, nada máis. En total son 3.100 euros os premios. Tamén como novidade pretendemos aumentar de 4 a 6 ou 7 o número de xurados. Decir que a día de hoxe estamos recibindo moitas chamadas de toda a comarca pedindo información do mesmo, algo que nos vai pensar que hai bastante interés en toda a Bisbal. A intención final é ir ano a ano potenciando un pouco máis se cabe o martes de Entroido. O venres 7, o gran enterro de Dona Sardina Meca, dende as 20 horas na Casa da Cultura e xusto antes de partir a comitiva fúnebre, farase a entrega dos premios ás comparsas e o concurso de decoración. No programa de mantedes toda a información do percorrido. Agradecer aquí a colaboración das asociacións de veciños, as Besadas, que un ano máis colabora co enterro da Sardiña. Xa o fin de semana, do 8 ao 9 de marzo, o Entroido trasládase da man da Asociación Cultural Rozo do Pedrol á parroquia de San Vicente, coa tradicional concentración de choqueiros, queima do vimbio e a participación das comparsas. Tamén tedes no programa os horarios e lugares. Para rematar, agradecer a todos, quando digo a todos os departamentos, o Concello, os traballadores do Concello do Grove, voluntarios e a Protección Civil e aos medios de comunicación que dunha maneira ou outra colaboran para que o Entroido Meco sexa o mellor da comarca. Sen eles non sería posible. Moitas gracias.